E se a única forma de ser verdadeiramente libre fose destruir intencionadamente a historia dos teus devanceros. É unha pregunta forte para empezar. Xa, pero é que hoxe imos mergullarnos de cheo no capítulo 5 deste relato que estamos a analizar. Ola a todo mundo e benvida a esta análise profunda. Hola, que tal? Un placer estar aquí para destripar este texto. O prazer é meu. A nosa misión nesta inmersión é desgranar un texto que expón unha colisión brutal, sabes? Un choque entre o peso aplastante do pasado e esa necesidade humana tan básica de seguir adiante. Totalmente. E o xeito en que o autor entrelaza a arquitectura, a memoria absoluta e o fanatismo é increíble. Faino todo nas entrañas da Catedral de Sevilla. Sí, obrigando aos protagonistas a tomar unha decisión que racha con absolutamente todos os paradigmas. É un capítulo moi tenso. Libros ou observamos nos museos, non si? Claro, como algo morto. Iso é, pero o que este capítulo nos expón é a historia como un mecanismo activo, case digamos como un organismo depredador que esixe ser alimentado de cote. Manda truco. Sí, e fai isto situándonos nun escenario onde o espacio físico é tan protagonista como os propios personaxes. Totalmente. O escenario inicial xa é pura tensión psicolóxica. Quero decir, non hai unha introducción lenta. O texto lánzanos directamente á acción. Sen anestesia. Tal cal. Temos a Javier Falcó, que descende desde a Cámara das Campáns da Giralda coa arma na man. Pero o texto fai moito fincapé en que o seu brazo pesa como se fose de chumbo. E non é só fatiga muscular, verdade? Exacto, non o é. É a somatización de alguén que foi arrastrado polo peso do seu propio legado. O tipo non pode máis. E a coreografía deste descenso é extrañísima. É que a disposición espacial aí xa nos di moito sobre as dinámicas de poder. Falco vai diante, armado, pero quen realmente controla a situación camiña detrás del. O famoso padre Lorenzo. Ese mesmo. Lorenzo avanza cunha calma absoluta, casi fantasmal. Os seus pasos son prácticamente inaudibles. E logo, pechando esta extraña procesión, está Elena Castro. Buf, o de Elena é terrible. Unha tortura psicolóxica constante. Xa cho digo. Segundo Lorenzo, hai un tirador invisible nas alturas da cidade que a ten no punto de mira. Imagina camiñar así. Pois sí, esa ameaza invisible é crucial para entender o que ven despois. Pero antes de baixar á escuridade, o autor regálanos un detalle sensorial que marca o ton de todo o capítulo. O do cheiro, non? Sí, cando cruzan o patio das Laranxeiras. O cheiro a zajar normalmente asociaríamolo con algo doce, algo romántico do sur, pero aquí sofre unha mutación. Pasa de ser abafante a ter un toque metálico. Eléctrico baixo a lúa, exacto. Sí. É como se a propia atmósfera estivese cargada estáticamente, sabes? Como anunciando unha detonación inminente. É unha transición olfativa xenial. Simboliza perfectamente o paso do mundo orgánico e vivo a ese mundo mecánico e inerte que lles agarda debaixo da terra. O contraste é brutal. A bofé. E cando entran na nave central da catedral, a escala de edificio convértese directamente nun arma psicolóxica. A arquitectura gótica concebiuse originalmente para levar o espírito cara ao divino. Para facer que o ser humano sintise a trascendencia. Xusto. Pero aquí, nesa escuridade, esa mesma enormidade en realidade devóraos, fainos sentir diminutos e vulnerables. É unha arquitectura hostil. O texto describe o retablo maior, esa inmensa obra de madeira tallada na penumbra con un fulgor dourado, pero non o describe como algo sagrado. Non, para nada. Compárao directamente cun ídolo sinistro que exixe sacrificios para seguir guardando os seus segredos. Vale, imos desgranar isto. Temos a 3 persoas nunha inmensidade escura. Baixo unha presión extrema. Sí, a piques de enfrentarse a un misterio centenario. A lógica diría que buscarían un archivo secreto, un altar oculto nos sotos, pero non. Eso é o máis fascinante. O grupo diríxese cara a un fito, moi específico e moi público. Van directos á tumba de Cristóbal Colón. Un sitio polo que pasan miles de turistas. Exactamente. Este inmenso monumento funerario que está sostido por 4 grandes heraldos de bronce. E aquí é onde a narrativa transforma a arte e a memoria en algo completamente distinto. Sí. A arquitectura convértese literalmente nun código criptográfico. Lorenzo solta unha desas frases que che obrigan a reler o parágrafo. Di que Colón non só trouxo ouro e especias das Indias, di que trouxo de volte o coñecemento de como ocultar aquilo que nunca debe ser atopado. Unha frase arrepiante.
moi forte. Pero a ver, fago de abogado do demo por un momento. Se a Irmandade quere manter un segredo colosal afastado do mundo, por que usar o monumento funerario máis rechamante visitado da catedral? Claro, parece un contrasentido. É que non é un risco absurdo telo á vista de millóns de turistas todos os anos? É como un escape room do século XV á vista de todos. Bueno, esa é precisamente a brillantez da estrategia. É a filosofía do engano perfecto. Consiste en ocultar o extraordinario na banalidade do cotidián. Ocultalo a plena vista. Tal cal. As persoas ven o que están programadas para ver, sabes? Os turistas ven un monumento histórico espectacular. Os académicos ven arte funeraria. Ninguén se detén a pensar que poida ser un mecanismo físico real. Ten moito sentido visto así. E aquí onde entra en xogo o instinto de investigadora de Helena. A pesar do terror ao tirador invisible, o seu cerebro segue conectando puntos. Ela lembra unhas coordenadas descubertas previamente en Toledo. Sí, as coordenadas daquel papel. Exacto. E decátase de que non eran simplemente un punto nun mapa bidimensional. Eran outra cousa. Eran unha alineación astronómica. As coordenadas marcaban a alineación exacta deses 4 heraldos de bronce co solsticio de inverno. O sea, o famoso mapa dos osos é na realidade unha chave geométrica temporal. Se conectamos isto co panorama xeral, revela unha convección arrepiante por parte da Irmandade do Calcio. Para eles, as institucións humanas, os imperios, as fronteiras, todo iso é efémero, é corruptible. Totalmente efémero. Por iso confían moito máis na xeometría inmutable do universo e no movemento dos astros. Confían máis niso que en calquera estructura de poder humana. O solsticio de inverno ocorrerá con precisión matemática, independentemente de quen goberne o mundo. É pensar nunha escala temporal que transcende a vida humana por completo. Pero, para activar esa xave astronómica, necesitan un componente biolóxico, por así decilo. Unha herdanza de sangue. Iso é. Lorenzo pídelle a Falcó que toque o heraldo que representa o reino de Castela, o heraldo que sostén a lanza. E ali, xusto no medio do bronce perfectamente puído, hai un elemento que desentona completamente. Un anel de ferro tosco, verdade? Sí, un engadido posterior que leva gravada unha letra F entrelazada cunha espiña, que ven sendo o escudo familiar da liñaxe de Falcó. E cando Falcó xira ese anel, a catedral responde: non é só un símbolo. O chan de mármore ábrese cunha suavidade que resulta ata perturbadora. Revelando unha escaleira de caracol escurísima. E o descenso a través desa escaleira descríbese no texto case como un tránsito ao inframundo. O ar estancado dinos que ten sabor a cinza e a pergamiño vello. Estánse afastando literalmente do mundo dos vivos. Unha viaxe sen retorno aparente. E o que atopan abaixo non é o típico tesouro de película, Non hai cofres con moedas de ouro nin textos prohibidos. Atopan o famoso calcio dos impíos. Un espazo que desafía a comprensión humana inmediata. Unha cámara circular de pedra nega cuxo elemento central é un osario xigantesco. E non é unha fosa común caótica, de tirar os osos e xa está. Para nada. É unha parede circular formada por miles de fragmentos de osos humanos. Hai fémures, costelas, vértebras, e todos están encaixados con absoluta precisión xeométrica. A morte transformada en ladrillos estructurais. Buf, é unha imaxe super macabra. Pero o detalle que realmente che conxela o sangue non é o visual, é a funcionalidade deses osos. A caligrafía. Sí. Cada fragmento ten unha caligrafía microscópica gravada a lume. Estamos falando de miles e miles de inscripcións, un nome, unha data e un pecado. O nome de quen vendeu a un irmán na Inquisición, o nome de quen financiou unha guerra santa para enriquecerse. Imagina o tempo de gravar eso a lume. Un traballo de tolos. Por eso Helena cae de xoñolos cando comprende o que está a ver. É a historia secreta e sen censura da traición humana. É un arquivo absoluto do mal. Cada oso é un testemuño irrefutable de que a historia oficial que a miúdo se glorifica está na realidade construída sobre o sufrimento e a cobiza. E aquí teño que formular unha obxección, porque o concepto é alucinante, pero expón un dilema enorme. Cando lín esta parte, inmediatamente pensei na tecnoloxía moderna. A ver, contame. Pois que o que Irmandade creou séculos atrás é esencialmente unha especie de rexistro blockchain antigo, sabes? Físico e feito de cadáveres, unha base de datos descentralizada do comportamento humano. Que é indestructible e inmutable. Exacto. Ninguén pode borrar nin editar esa información.
Si cometes un pecado, queda grabado na pedra literal da fundación do mundo. Pero a miña pregunta é, por qué? Que sociedade sae gañando a obsesionarse con crear un monumento permanente ao mal? É unha boa pregunta. Por que investir séculos en rexistrar meticulosamente cada traición en lugar de, non sei, usar esa enerxía para evitar que ocorran? Pois mira, o autor fai aquí unha crítica moi aguda ao fanatismo memorialístico. Para entender ese porqué, temos que analizar a estructura de poder a que a Irmandade se opón firmemente. Lorenzo explica o ben na súa diatriba. Cando empeza a berrar na cámara. Iso é. Segundo el, institucións como a Igrexa gobernaron durante séculos mediante dúas ferramentas principais, o medo a condena e o monopolio sobre o perdón. Claro. Controlas a poboación asustándoa e logo cobras, metafórica ou literalmente, por salvalos dese mesmo susto. É un negocio redondo. Exactamente. E nese sistema, o perdón úsase a miúdo como unha ferramenta de borrado histórico para protexer aos poderosos. Para a Irmandade, perdoar en segredo os crimes dos opresores é a máxima mentira estructural. Entón eles non cren no perdón. Cren que o perdón, sen exposición pública, non é compaixón, é complicidade. Así que o seu osario, este blockchain de osos que distí, non é só un rexistro pasivo, é unha máquina. Unha máquina de revelación. Sí. A súa finalidade é que, cando estea completo, o mecanismo exporá todos e cada un deses pecados ao mundo de forma simultánea. A súa idea de xustiza é provocar un colapso total do segredo. Queren obrigar a humanidade a mirar o seu reflexo máis espantoso. Ou seja, unha terapia de choque a nivel planetario. Pero claro, a nosa sociedade moderna construíse en gran medida sobre a capacidade de esquecer. O dereito ao esquecemento, sí. Imagina se lembráramos cada ofensa, cada traición histórica, con absoluta claridade e sin posibilidade de perdón. Estaríamos paralizados, estaríamos estancados nun ciclo de recriminación eterna, que é exactamente o que lle pasa a Lorenzo. Viven ancorados no rancor. E iso lévanos ao momento de maior tensión na cámara. O sistema está casi completo. A bomba de reloxería moral está a piques de estalar. En ese momento, Lorenzo revela que falta un único oso para pechar o círculo, o oso do propio Javier Falcó. É a exixencia final de cualquiera ideología fanática, a asimilación total do individuo pola causa. O custodio do segredo debe convertirse en parte material do mesmo. Un sacrificio literal. O legado exixe que Javier poña fin á súa propia existencia para completar o gran diseño de Irmandade. Non hai outra saída para eles. Aquí é onde se pon realmente interesante, porque Lorenzo presenta un ultimátum que destrúe de golpe cualquier aura de superioridade moral que puidese ter. Dille a Falcó que asuma o seu destino e se sacrifique. Pero cunha ameaza detrás. Unha ameaza terrible. Se rexeita facelo, o prezo será brutal. O tirador da praza executará a Helena e o mecanismo de seguridade da cripta, que está ligado aos cimentos de toda Sevilla, activarase. Literalmente a cidade arderá. É unha tolemía. Lorenzo está disposto a asasinar a unha muller inocente e queimar a miles de cidadáns para asegurar que o seu rexistro de xustiza se complete. Non hai un salto lógico enorme aí. É o cumio da hipocrisía. Hai un salto lóxico inmenso, sí. E é o talón de Aquiles de todo movemento puritano ou extremo. Lorenzo convéncese a sí mesmo de que a masa anónima de cidadáns actuais é un prezo aceptable a pagar para vingar as injustizas do pasado. Os fins xustifican os medios. A clásica desculpa. Só tenta destruir. Helena pon o dedo na chaga totalmente. Decátase de que, no fondo, a motivación de Lorenzo non ten nada que ver co benestar da humanidade. É un conflicto estritamente persoal. Efectivamente. Helena comprende que o obxectivo de Lorenzo é unha vinganza contra o divino. El mesmo confirma o cando berra, e cito literalmente: Deus nunca estivo aquí, só estivemos nós e as nosas pedras. Buf, esa frase é monumental. Ponche os pelos de punta. E que Lorenzo asumiu o papel dunha divindade ausente. Substituiu o xuicio divino polo rigor inflexible da mecánica e a gravidade. A súa relixión xa non é a fe, a súa relixión é a condena histórica. E desde ese altar de resentimiento, exixe que Falcó elija. E vaya a elección. Salvar a muller que ama condenando ao esquecemento o sufrimento de séculos, ou completar o sacrificio para expor a verdade absoluta deixando que a historia siga cobrando o seu imposto de sangre. Unha encrucillada terrible. Falcó atópase no epicentro desta tolemia, e o texto llévanos directamente á súa mente. Lembra o frío de Galicia, o cheiro das ruelas de Toledo, o terror na Xiralda.
todo ese sufrimento parece empuxalo cara a submisión. Cara a aceptar que o destino xa está escrito para él e que non pode fuxir das súas raíces. Pero nese instante crítico ocurre algo que a miúdo pasamos por alto na análise narrativa. É o poder da axencia humana para rachar cos marcos preestablecidos. Falcó experimenta un momento de claridade absoluta. Unha epifanía en toda regra. Sí, entendes que a verdadeira ameaza non é Lorenzo como individuo. Lorenzo é só un instrumento máis, a verdadeira besta insaciable é a historia mesma, ese monstro que devora o presente, xeración tras xeración, para manter vivas as batallas do pasado. E a resposta de Falcó a esa epifanía é simplemente xenial. Baixa a arma, deixa de apuntar a Lorenzo. Por un segundo parece que se rende. O lector pensa, xa está, vai ceder. Iso parece, pero non guarda a arma. Nun movimento de máxima precisión, dispara. A min o que me fascina desta escena é cara a onde dirixe a bala. Cualquera nese nivel de pánico dispararía ao secuestrador, dispararía a Lorenzo para salvarse. Sería un instinto básico. Pero Falcó non o fai. Dispara contra as engrenaxes antigas que sosteñen o inmenso osario. Ignora a Lorenzo por completo. Isto suscita unha pregunta importante sobre a verdadeira natureza dos sistemas opresivos. Por que non dispara a Lorenzo? Pois porque matar o xestor do sistema non destrúe o sistema en sí. Claro, o sistema sobrevive o individuo. Se Lorenzo morre, a cámara segue aí, a ameaza segue aí, o peso segue aí, agardando o seguinte fanático que o reclame. Falco decide rexeitar o falso dilema. Non elixe entre as dúas traxedias que lle ofrecen. En lugar diso, opta por facer voar o taboleiro de xogo polo aire. É brillante. Destrúe o soporte material de toda esa memoria asfixiante e o resultado físico é inmediato e devastador. O calcio dos impíos, ese grande rexistro inmutable do pecado humano, perde o seu equilibrio milenado e colapsa. O son debeu ser impensable. Miles de osos e pedras caendo, estrondoso. E a reacción de Lorenzo é a dun devoto vendo arder o seu propio Deus. Lánzase cara adiante cos brazos espidos, intentando facer o imposible. Intenta soster físicamente esa avalancha de osos, evitar que o seu propósito vital se desmorone en pó. É o retrato definitivo do apego destructivo. Prefire ser esmagado baixo o peso dos pecados dos demais que aceptar un mundo sen ese odio estructurado. É moi triste, en realidade. Mentras a cripta xeme e empeza a colapsar, tragando a Lorenzo na súa propia creación, Falcó e Helena corren cara a escaleira de caracol. Foxen da tumba cara á superficie. E aquí, xusto na fuxida, resólvese un dos detalles máis brillantes e tensos de todo o capítulo. O tirador. Ah, sí. A ameaza constante que mantivo a Helena paralizada todo o tempo. Durante toda a carreira cara arriba, o lector anticipa o impacto dunha bala nas súas costas en calquera momento. Pero o disparo nunca chega. Ni un só ruído. O que expón unha dúbida estructural maravillosa. A ver, quizáis a caída da cripta desactivou as ordes do tirador. Podería ser. Podería, pero eu non o creo. Eu tampouco. A implicación máis forte do texto é que o tirador quizáis nunca existiu. Deixa entrever que a arma máis letal de Lorenzo sempre foi un medo, a paranoia inducida na mente de Helena. O poder monolítico daquela cripta non residía só nas engrenaxes nin nos osos, residía na ilusión de control absoluto que proxectaba sobre a mente dos seus adversarios. É que a tiranía a miúdo só necesita convencerte de que vixía cada un dos teus movimentos para paralizarte. Non necesitan gastar unha bala se o teu propio medo xa fai o traballo por eles. Que gran verdade. Finalmente conseguen sair ao patio das Laranxeiras e chegan á nave central justo cando amañece. É un contraste visual e emocional inmenso. Pasan da escuridade absoluta ao momento exacto en que o primeiro raio de sol atravesa as inmensas vidreiras góticas. A luz despois das tebras. O chan tínllese de luces vermellas e púrpuras e a cidade esperta. A xente comeza a facer café, prepararse para ir traballar, totalmente ignorantes de que debaixo dos seus pés acaba de desaparecer a base de datos máis sinistra da humanidade. Esa desconexión entre o drama monumental e a vida cotidiana é esencial aquí. Mentras para Falcó o universo inteiro acaba de reiniciarse, o mundo real sigue o seu curso con total indiferenza. Ninguén sabe nada. Ninguén. En esa mañá rutineira é onde atopamos a verdadeira catarse persoal do protagonista. Sí, Falcó séntase nun banco de pedra. A respiración vai volvendo á normalidade pouco a pouco. Saca do peto un obxecto que foi o inicio de todo.
unha bella fotografía da súa infancia. Aquela que recuperara en Toledo. Esa mesma, a única peza que o ataba a obriga de seguir os pasos da súa liñaxe maldita. Colle un chisqueiro e, mentres mira a imaxe, préndelle lume. Deixa que arda ata que as cinzas se espallan no aire matinal. Un acto moi simbólico. En ese momento, Helena, que está sentada ao seu lado, fai a pregunta inevitable. Acabouse. A resposta de Falcó condensa toda a filosofía do seu acto de rebeldía. El respóndelle: acabouse o mapa, Helena, pero os osos sempre quedan connosco. Entón, que significa todo isto? Cal é a verdadeira resolución tras destruir este inmenso rexistro físico para que nos escoita? Falcó queima o mapa, rexeita o camiño trazado por outros. A rede loxística do rencor foi desmantelada por completo. Pero hai un matiz importante nesa frase final. Sí, recoñece que os osos, é dicir, a nosa naturaleza falible, os ecos da nosa historia, as nosas propias feridas internas, non desaparecen simplemente por derrubar unha parede ou queimar un papel. O que cambia non é o pasado en sí, senón a nosa relación con el. O texto acompáñanos nese momento en que camiñan cara á saída. Vemos un sol que ilumina un mundo imperfecto. Un mundo que sigue estando cheo de mentiras e sombras, sí, pero que por un día máis pertence aos vivos e non aos espectros. E o máis importante de todo, por primeira vez Falcó non sente frío nos osos. O que sente agora é un peso distinto, a responsabilidade e a lixeireza de ser, por fin, un home libre. Esa transformación do peso herdado ao peso da liberdade exixe unha última análise. A acción de Falcó lanza ao aire un concepto profundamente incómodo pero moi necesario de debater. A ver, cale. A súa liberación non se consigue abrazando a verdade total nin facendo unha especie de xustiza cósmica. Conséguese sepultando esa verdade e aceptando a perda intencionada da historia. Vaya paradoxo. É que o texto deixanos cunha reflexión inmensa. Acaso a ignorancia deliberada de certas feridas do pasado é un requisito funcional para que a liberdade individual poida existir de verdade? É unha pregunta dura para a audiencia. Se cadra, a obsesión por documentar, preservar e reparar cada injustiza histórica non nos fai máis libres. Se cadra, convértenos en prisioneiros de outra cripta, incapaces de pertencer ao tempo dos vivos. É moi profundo iso. Ás veces, para poder seguir camiñando cara á luz da mañá, a maior mostra de valentía non é lembrar, e permitir, conscientemente, que algunhas cousas colapsen na escuridade para sempre. Unha renuncia monumental ao monopolio no pasado para poder respirar no presente. Queimar o mapa para poder ver, por primeira vez, o territorio que temos diante. Un final extraordinario para unha exploración fascinante sobre a historia e a liberdade. Un prazer acompañarvos hoxe. Vémonos na próxima.